señoras e señores, son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto, fatal. Arroba Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que, sorprendentemente, veñen moi contentas no día de hoxe. Sei que lles pasou unha fin de semana, pero veñen moi contentas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Que conste que Begoña acaba de decepcionarme moitísimo. Por qué? Sí, acabas de decepcionar enormemente, porque dixetes que ibas entrar de outra maneira. Quedamos outro día. Porque hoxe xa contabas, así damos xa sorpresa. Claro. É que teño unha forma especial para entrar, dixeron. Ensaiamos, ensaiamos. Ensaiada, pero non vai ser hoxe, entón. Non, o mellor mañá. Bueno, pasado. Claro, isto é para que a xente nos vexa, non? Tenes que ver o A Voltas co Prato, sí. Se queredes ver a entrada especial de Begoña de Xulio, vale? Sí, sí, estamos ensaiando. Moi ben, como foi o fin de semana? Moi ben. Sí? Sí, sí. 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 Creo que o sábado... Sí, en chiches, non? Non, que tu veches un pouco de festa, ti, non? Tamén, non? Eu non. Sí, eu tal. Estuve moi ben. Begoña, que tal o fin de semana? Eu traballei. Que vas traballar, sí, vas traballar. Sí, traballei. Bueno, pois temos aquí o da festa e a millonaria do Voltas co Prato. A ver que nos trae xe, Marisa de Leiro. Eu chamo-me Marisa, veño do Concello de Leiro. Comida de embutido, gusta mandrolla coa patata cocida. Chourizo, a mortadela con aceitunas, me encanta. O salchichón, o salami. Pero gustaríame saber algunha receta que non fora cruda. A ver se me dan algunha recetinha para facer en quente, que agora fai moito frío para tomalas así. Mando yo saludo a toda a miña familia, ao pobo de Verán, en especial ao meu marido, a miña filla e aos netos. Bico, pero grande. Un aplauso para Marisa de Verán. Moi ben. Moi ben, eh? Ai, Marisa, que nos traes, eu creo que o santo grial da gastronomía galega, que é o embutido. Sí. Somos moito de embutido, eh? Sí. Ademais, eu sei que Begoña mata, entón faz embutido tamén, farás chourizos. Estamos a pré da matanza, sí, sí. Estades en pré matanza. Sí, salchichón, chourizos, criollos, bandullo, chourizo gordo, algo de androlla... Xa está, que máis queres facer? Xulio vai ao súper. Como? Como? Cal é un embutido que máis te gusta? A min, pois non sei. Non sei, gustame moitos, eh? A min tamén, eh? Sí. Non sabría... Gustame moito o salchichón feito na casa. Sí. Gustame moito o chourizo feito na casa. Buah, que iso... Gustame moito... A morcilla feita na casa. Tamén todo feito na casa. Ah, tamén facemos chourizas. Gustame moita androia. Bueno, dicíanos Marisa que ela quere embutido cociñado. Que quere, pois, aprender así algunha receita. Non sei que lleves facer, Julius. Pois eu vou facer un arroz que comín hai moitos anos, que me encantou e ten varios embutidos. Ten un poquinho de chistorra, un poquinho de morcilla e un poquinho de salami. É un arroz paseado. Paseado? Sí, porque se utilizábase para pasear, o sea, paseábase hasta o forno do pueblo para rematar ali. Ah, levalo por toda a vila, non? Ibas con teu arroziño. E todo o mundo, ti que... Chegaba, non volvía, máis ben. Non sei. Non volvía. Eu nunca o vin así, pero sí que está moi bo. Boa proposta de Xulio Mato, a ver que tal está de rica. A min penso que vai estar bastante ben. Begoña. Pois eu vou facer un arroz con androlla. Mima. Esa é un pouco da túa zona, eh? Moi típico na zona do Barco de Valdeorras. Sí, tamén, sí, sí. Na miña zona non se suele facer moito. Non tanto. Pero, por exemplo, Carlos Parra, no Castelo de Maceda, fai, non? Mandámosle un bico a Carlos. Mandámosle un bico a Carlos. A Carlos Parra do Castelo de Maceda. Vou intentar facelo. Intentar facelo con él. Van a intentar. Bueno, pois, señoras e señores, hoxe facemos arroz con embutidos. No Voltas co Prato marchamos con Begoña Vázquez. Veña, a ver. Vamos allá. Mira, eu neste caso xa teño... Primeiro, mira, estamos aplaudindo a xente. Gracias. Gracias polo aplauso ao público do Voltas co Prato, que sempre está aquí connosco. Dicía que Begoña vai facer unha androlla, vai cociñar unha androlla, e a androlla está aquí. A ver, mostra xa a Galicia. A androlla xa está aquí cocida. Aí, mira, está se vendo. Mira, está de maravilla porque non reventou. Ah, e non ten que reventar logo, non? Home, se reventa en cheche de agua, entonces, cando empeza a ferver, eu deixo xa un poquinho baixa, para que non revente. Pregunta básica. Pregunta básica, sim. Androlla, que leva dentro? Coiros e costela adobada. Hai que adobalas. As costelas adobanse desde o día anterior, cortas en cachiños pequeniños, así, e metes o coiro, cocido, e pelado, ben peladinho, adobase todo, botaselle tamén un pouquinho de allo picado, e un pouquinho de pimentón, e listo. E con que tripa se fai? Co intestino grosso? Co o que está entre o gordo e o delgado. Ah.
esta tripa, que non é ni moi grosa, que non é que fai tanto alveolo, ni moi delgada. Ves? Vale. É moi resistente, esta tripa é moi resistente. Máis resistente que a de chourizo gordo, que o chourizo gordo moitas veces estalla e esta non estalla tanto. Bueno, como sabedes, pronto verá na Televisión de Galicia un programa, é mentira, pero pronto verá un programa de consultorio con Begoña Vázquez, no que poderes preguntarlle que leva a Androia, que leva o Butelo, todo o que queirades coa nosa mestra de Ríos. No, teño que dicir unha cousa. Ou como se alicata un baño tamén. No, teño que dicir unha cousa que o tractor de leña vale 200 euros. ¡Oh! Yo, camión, vale 400. 20, 450. Ah, non é o mesmo tractor que camión. Entón, eu dixen tractor, non é, claro, non é o mesmo tractor que camión. Non son os mesmos metros cúbicos. E rifaronme, entón teño que aclararlo. Claro, tampouco, que non se enfade. Begoña, xa te está saltando todo. Por non lle botei máis caceite, chico. Xa te está saltando 5 minutos de programa e estáis saltando. Estáis saltando aceite. Eso é porque estás tú aí. De verdade, que cousa, que muller. Bueno, se hai algún afectado polo ranking de prezos de tractor ou camión de leña, que nos chama o 664-48-349, xa é o teléfono da Volta Escoprato, no que podes falar comigo, con Xulio, incluso con Begoña podes falar. E recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 de outro no televisión. Mira, vamos do empezar... consultorio de Begoña. Vamos a empezar un sofritiño, vale? Vale. Entón, o primeiro que vamos a facer é dourar un poquinho de allo. Allo, claro, e que o cu... E cebola tenra. Mima, vas na llama, eh? Non vou. Vou normal. Non, non, pero que pica rápido. Home, porque isto é unha cociña. Non, xa, home. E hai que cociñar. Entón vais un poquinho máis... Tal, pero podes ir tranquilo tamén. Si, eu non teño tanta rapidez. Pois colles 15 sacos de cebolas, e un cuchillo, e unha tabla, e posta a picar. Claro, ti... Ao final dos 15 sacos, a ver como picas. Por exemplo, cando empezaste a estudiar cociña, dixeronche algo así, en plan, tens que picar, non sei, cantas Mira, cebolas para... Eu sempre digo que a cociña é tempo e a cociña son horas. E tú non vas entrar nunha cociña a saber picar así. Tens que pasar anos. E pica, pica, pica. Entonces, é cando mellor picas, cada vez que pasan o tempo. É igual que se queres facer, por exemplo, unhas bolas de lado que sean perfectas. Pois, pues, o mesmo, tens que facer moitas bolas de lado. Limpar o peixe. Deslomo moito peixe. Bueno, pois o primeiro, o que estades vendo aí é ese sofrito que está facendo para o arroz, que leva a cebola tenra, a cebola o tenra, allo e que marimar botar. Nada máis. E agora voulle botar un poquinho de... Cando este sofrita, voulle botar un poquinho de tomate concentrado. E pois xa vai o arroz e un chisquiño de viño. Vale. Pero eu ainda vou esperar un pouquinho que se me vaya facendo. Vale. E pois cando veñas, enseño xa a rematalo máis. Ah, vale, entón non facer... vas abrir a Androia agora? Non, abro xa despois. Vale, pois entón marchamos con Xulio Mato, a ver que é o que ten el, que nos propón. Moi boas. Hola, querido. Que tal, como estás? Canto aprendes, eh? Oh, era así que me enseña nunca a ti. Despois non te acorda nada, sempre tirar ca enseñanza. Tira. Mira que sofrito, mira que sofrito. Mira, este sofrito tamén super está moi bien. Super sinxelo. Allo e tomate troceado, nada máis, vale? E aceite de oliva. Non leva cebola, logo. E aceite de oliva, este non vai levar cebola hoxe. Aquí teño xa media chistorra picadinha que vamos botar aquí. Vámola a botar aquí e vámola a fritir, pero unha vez que teñamos medio cociñada, vamos quitar todo o exceso de aceite que nos vai sobrar, vale? Porque a chistorra vai soltar grasa e vamos a quitar. Despois vamos a aproveitar, pero de momento vamos a quitar para que non nos quede grasoso o arroz. A chistorra nunca está tan curada como o chourizo, verdad? Non, a chistorra ten que estar fresca. Sempre está fresca. É para cociñar. A chistorra sempre está para cociñar. É que a mí gustame moito cando está, o sea, de todas as veces que fixaches aquí, que fixaches un par de veces ou tres... Porque non coñeces uns choriciños finos que están doblados ou así, vale? Como en sarta. Moi ben. Entón, como o lume temos lo fuerte, é simplemente un salteado, non un sofritiño lixeiro, sabes? O sea, un chup-chup. Este, a correr. Vale, vale. Vale, entón, mira. Ahora, mira, vamos a quitar xa toda esta grasa e todo este aceite que nos soltou. Vale, apartar. Con cuidado. Atención, atentos, eh? Eso es. Atentos. Mira. Fixades vos, a él non lle salta, non sei por qué. Porque eu teño cuidado. A él non lle salta. Mira, vamos quitando así despaciño. E non xa será mellor ter un coador, ou? No, pero non nos vai caer nada. Espero. Mira. Qué nervios. Mira, esto va a quedar... Mira, así no va a quedar nada grasoso, ¿ves? Me voy a quitar todo ese exceso de grasa de aceite. Le vamos a quedar con todo sabor na cixola. ¿Ves? Y quedamos con este sofritiño, que esto es un sofritiño normal, sin exceso de grasa. Muy bien, ¿eh? Vale. Muy bien. Entonces, esto reservamos lo que vamos a usar después. Buen truco. En vez de utilizar o coador, podéis utilizar una culler de pau. Para coar, porque sempre vai funcionar mellor que un coador. Bo truco, bo truco. Sempre. É máis fácil quitar a graxa antes de botar o arroz que despois de botar o arroz. Correcto, tamén é verdad. Bueno, chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe, que pase, por favor, Marisa de Leiro. Un aplauso para ela. Hola, Marisa, que tal? Como estás? Viva, viva. Sí, benvida.
Que mocheira. Oiches, fixaxeste xa, na máis entrar, dixaxe, como che. Que rico, que rico. Como che, pois arrímate xa, mira, arrímate xa. É a miña xistorra, eh? Arrímate xa. Que guapita. Mira que refrito teño aquí. Pero só lo cociñas ti. No, no, ela está cociñando, ela está cociñando para outro cousa. Sí. Mira, agora imos ver. Estou facendo un arrociño que vai levar tres embutidos diferentes. A chistorra, unha morcilla de arroz e salami. O salami non vamos cociñar, simplemente vamos quentar ao final de todo. Ajá. Vale? E agora aquí estou quitando, xa quitei o exceso de grasa, entón agora xa vamos a sofreír un poquinho o arroz. Este é un arroz bomba, podemos utilizar calquera, un extra, o que máis nos guste. Que, vale, calquera, arroz. A poder ser que non este vaporizado. Vale. Vale, porque se está vaporizado non nos vai chupar tanto sabor. Marisa, gustan os tres embutidos ou hai algún que... No, gustame todo. Sí, sí todo se hai algún que non che guste, quitámoslo. No. Aceptámoslo. Non hai ninguna comida que non che guste, logo. No, gustame todo. Sí. Todo. O fígado encebolado tamén? Tamén. Buah, comino o sábado pasado, está buenísimo. En serio? Sí. Bueno. É unha das cousas que... O do porco, nah. Sí. O único que non me gusta é o tomate crudo. Como non che gusta? O tomate non che gusta? Este está cociñado. Así, cociñado, si crudo, non. Menos mal, liberaches, liberaches, xa xo. Liberaches. Entón, pásalo arroz un pouco polo sofritiño que fixaxe. Sí, para que vaya cayendo todo ese sabor. E vou empezar a mollar xa. Eu utilizo para isto tres partes e media de agua por unha de arroz. Vale. Vale, porque quero que me quede un poquinho meloso, senón serían tres partes, vale? Quero que quede un poquinho meloso. Mira, antes, cando entraxes, chamoume moito a atención e tes aí garabanzos, por aquí. Sí, porque vou botar despois. Pero en donde? No arroz. Arroz e garabanzos? Sí. Mira, a Marisa se lle deu a risa. A Marisa se lle deu a risa. Sí, sí. Marisa, que é iso de botar jarabanzo arroz? A primeira vez que veis. A primeira vez da vida. O se non marcha sin probalo. No, vou non probalo. Están cocidos xa, eh? Marisa. Arroz con garbanzo. Marisa. Non che me fai a mí moito, bueno. Non che fai gracia. A mí tampouco. Mira cantas preguntas che fixo hasta topar algo que non che fixera gracia. Pero hai que probar, sin probar. Atención, atención, señoras e señores, porque parece que a Marisa o de mesturar o arroz cos garabanzos... Non o vexo, lo... Sí, home, sí, xa verás. Pero bueno, teño fe, que vas a ver. Pois ten fe, que... Sí, a esperanza é o último que se perde, excepto con Xulio Mato, que é o primeiro. Mata, caridade. Vamos con Begoña Márquez, vente comigo, Marisa. A ver, miña reina, que tal estí aí? Mira, marchamos, marchei de xunto Begoña e estaba co sofrito. E aquí sigue. Eu sigo porque... Sigo aquí. Porque estou contenta, non sendo aquí. Se non ten allos e ceboleta, nada máis. Un poquinho de ceboleta. Se non cebola ten. Nada máis. Estou esperando por ti, Marisa. Ah, bueno. Para que vexas como vai este arroz. A ver. Mira, vamos botar un poquinho de concentrado de tomate. Sí, mellor que non sea cru que non lle gusta. Claro, pero este é un tomate moi, moi cociñado. No, así, sí. Que é pulpiña, está riquísimo. Danos un sabor boísimo aos arroces. E agora vamos a medir o arroz. O arroz normalmente se mide a 80 gramos por persona. Pero en Galicia... Estás se queimando, Begoña, isso todo. Que se vai queimar. 80 será pouco, ya. Aí. Vale. Entón vamos botar así. Tres culleres. Remexémolo ben. Que rico. Tres culleres, tres persoas? Sí. É pouco me vai dar a androlla. Androlla... Calculelle por aí, entón. Sí, sí, está bastante ben. Sempre un pouquinho máis. Eu sempre digo 80 gramos por aí. En Galicia eu boto 100. Bueno, e a pregunta do millón para a nosa convidada, para Marisa, é... Marisa, a ti gusta xa androlla ou non? Sí que me gusta. Bueno. Menos mal. Bueno. Gústame todo. O pau. Menos o tomate. Además, non llevo todo garbanzos. Hombre, ahí está. Casi no me ocurre. Ainda non me cabrón. Vale. O arroz con ainda, garbanzo. A ti os dos garbanzos e o arroz, o cable ainda non che... Estou deseando probalo, a ver. veremos. Mira, ahora teño. Sabrás. Bueno. A mí gustame moito cando a xente ten sinceridade como Marisa de Leiro, pero neste momento teño que preguntar cal das dúas crees ti que che pode gustar máis. Sen probalas. Sen probalas. Ninguna. A de Begoña. Ui! Vaya por Dios. Vaya por Dios. Que o garbanzo non me acaba de encaixar. Claro, xa, no, xa. Pero dixetes que tiñas ganas de probarlo. Claro, e ainda así dalle un pau. Suave. Moi suave, moi suave. Vamos lle pedir a Marisa... Un bimbio. Vamos lle pedir a Marisa que se sente na zona de sufridos, despois chamamos, te vale? Onde estou? Ali detrás, tens unha cadeira ali. Un aplauso para Marisa de Leiro, que está con nós. Yupi! No voltas co brato. Mira. Marisa está a tope. Non sei se Begoña quere botar a androlla ou... Non, quero che enseñar unha cousa, quero lle botar o viño. Ah, non. Vale, o que vamos botar agora, un pouquinho de viño, deixamos o arroz xa que se pasou. Veña. Metemos un chisquiño de viño, medio vasiño, deixamos que se evapore e depois xa vamos ir botando un pouquinho do caldo. Moi ben, despois vas abrir a androlla, non? Sí. Pois, señoras e señores, vamos lle contar cousiñas a Galicia porque os embutidos son ben lucidos, eso é así, sexen bodas, bautizos, comidas de diario ou cun pouquinho de pan, sempre chegan a alegría, iso é verdad, pero
Que é un embutido? En principio, calquera tipo de carne adobada é condimentada que se introduce ou embute nunha tripa, que, polo xeral, curamos para poder conservar. Sí, esta é unha das nosas técnicas de conservación favoritas. Hai uns 3.000 anos empezamos co invento e aquí seguimos. Agora xa non temos necesidade de conservar así as carnes, pero quedan tan ricas que agora xa non hai quen nos pare. Aquí en Galicia somos grandes expertos en chourizos, morcillas, salchichón, androllo ou botelo. E xusto nestas semanas de Entroido, encántanos telos presentes nas nosas mesas. Lembrade, tomar nota das nosas propostas e xa nos contaredes que tal vos quedan en donde. Donde sempre. En arroba voltas co prato, que están ali todas penduradas, de verdade, de verdade. Incluso vamos poñer o arroz con garabanzos de xullo. Vai nos costar. Vai ser difícil. A ver que día convidado, pero ali vai estar, eh? De verdade. Begoña, Begoña. Xulio, ti ó teu, cos teus garabanzos. Ti cos teus garabanzos. Mira, xa teño aí o caldete preparado, cando se me empece a subir. Vale, baixamos o lume. Espera, unha pregunta. Cando estabas ca androlla aquí, había moito caldiño de androlla. O caldo é de cocido. Vale, non se utiliza. Non, non se usa. Vale. Vea, para abrir unha androlla, nada de coitelo ni nada por cima. Espera, espera, eso temos que ver ben. Sí, atentos. Atentos aquí. Galicia, Galicia atenta a abrir unha androlla por Begoña Vázquez, que non é unha persoa delicada. Vale. Sí que son delicada. Bueno. Delicadamente asasina de androllas. Vamos alá. Mira, aí vai. Hola. Ves? Outra vez. Ves? Hola. Abre como nada, non hai que meterlle un coitelo porque ten oso. Ah, claro. Vale. Claro. Entón, isto coce unha hora, hora e pico, depende do tamaño que teña, non alume moi forte, porque xa che dixen que se fastidia, que se abre. Vou dicir unha cousa, Begoña. Que? Que vas dicir? Que animalada. Que animalada. Que animalada. Isto está riquísimo, que animalada. Que animalada. Isto está riquísimo. Androlla, viste a androlla? Non a vistes? Buah, mira de fai. Isto é super tradicional, isto é unha maravilla, mira. Sí, sí. Pimentón moído, un pouquinho de coiros. Isto é un arroz moi tradicional, está espectacular. Isto cheira moi a Galicia Oriental, vai quedar un arroz... Claro, de Galicia Oriental. Correcto. De Ourense. Correcto, eh? Que máis queres? Estás ben, Ourense estás... Depois vou dar un pouco, xa verás. En Ourense están a tope. Queres ver como digo? Estamos a tope. De verdade, eh? Que gusto, que gusto. Queres, eh? A ver, vas botar un pouco o que vas facer? Vou botar xa. Veña, que quero ver como botas. Botámoslle un pouquinho xa. Aí está, aí está. Pero isto xa está cociñado, claro, aquí agora só o mantén... Isto agora é para que lle dé sabor ao noso arroz, que nos vai dando sabor, as costeliñas, e isto é un manjar, home. Boa, a verdade é que sí. Se tens solamente unha androlla, pois arránxache, en vez de comer dous, comedes tres ou cuatro, depende. Espectacular, Begoña Vázquez, coa súa androlla. E agora, señoras e señores, imos ver os garabanzos de Xulio Mato. Xa che xusto, xusto a tempo. Mira. Salchichón, garabanzo, salchichón. Garabanzo de salchichón. Garabanzo de salchichón. Morcilla, mira, pichademos, ten morcilla, ten o arroz. Está, sí, de verdade, está facendo. Está facendo. Marisa, tranquila, eh? Un par de poñadiños de garabanzos. Galicia, de verdade. Marisa, Galicia, Galicia, Marisa, de verdade. Está botando garabanzos no arroz. Van a estar boísimos. Vale, eso terá o que decir. Ahora que ferve forte, como ves, está fervendo forte, entón é o momento de leválo, de pasealo. Ímolo pasear ata o forno, vale? E ti vas a abrir a porta e eu carrexo, vale? Vamos pasear, Xulio Mato máis. Vamos lá. Estamos paseando, ves? Estamos paseando. Estamos paseando. O forno a tope. A ver, se me fai unha costriña. Aí. Vale. Olvidámonos dele. E deixámolo ali. Eso é. Pero claro, tens o salchichón cando vai? O salchichón va despois, o salir do forno. Porque o que vamos facer é que o calor que trae o arroz, que nos colle a temperatura, entón vai comer embutido quente, como que era ela. Ah, vale, vale. Bueno, pois deixamos aquí a Xulio Mato rematando cos seus garabanzos. Ah, no, mira, sabes que podemos facer? Que? Pregunta de concurso. Vale. Que te parece? Super ben. É de Begoña a pregunta de concurso. Pois entón faena comigo. Facemos a ti máis eu? Claro. Non te importa, non? Begoña, importa, que afagamos. Nada. No? Nada, non importa nada, non hai problema. Bueno, pois imos coa pregunta de concurso de Begoña Vázquez. Con que acompaña Begoña esta que temos aquí o seu arroz? Con androlla. Con que acompaña Begoña o seu arroz? Con androlla. 664-4834. 1-9, chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euriños en xogo. Con que acompaña Begoña o seu arroz? Con androlla. Moi ben, Begoña, estás diferente. Mira, vou facer unha maionesa para acompañar o meu arroz, que vou botar un dente de allo... Atención, esta receita está sendo buenísima, eh? Non, non, fixádevos. Está facendo arroz con morcilla, con chistorra, con garabanzos, o que lle vai botar maionesa. E salami. E salami.
É un dente de ajo. Igual gano, Va. Mira, entón aquí temos esta grasiña. Sí. Lo que vamos a hacer é unha vez que teñamos a mayonesa. Mesturada con eso. Iría botando un pouquinho. Ah, vale. Sabor a tope, sabor a tope, sabor a chistorra. Sabor a tope. Mayonesa con garabanzos. Isto sol pasa aquí. Aí, aí, mira, mira, mira como está botando aí o que decía ele. Está lle botando o ateitillo. Non, Xulio, ese aceitillo que decías antes. Eso é. Vamos incorporando poquinho a pouco. Mismo. Proposta moi chula, Ya que sí. Moi bonita a proposta. A ver como está esa mayonesa. Eu a mayonesa sí que che vou probar. Home, e o arroz, os arroz tamén, os garabanzos tamén. Pero a mayonesa seguimos con begoña bate. Veña, a ver que fai a nosa querida muller de Ríos. Eu xa estou, é outra mayonesa. Mire, xa está. Ela dixo, arroz, androide, acabouse. Non quero historia. Aí está. Mira, mira, tempo mira. Tempo de cocción, sobre unos 18 minutinhos. Que rico, como recente, vale. Oh. Entonces, mira, ahora vamos a dar un chisquiño de lume. Sí, sí. Aí. E eu vou facer outra, vou facer unha mayonesa de allo. Mayonesa contra mayonesa, non vou antes comprato, E arroz este contra arroz. Este é de allo, tú. E arroz contra arroz. Que engañará? A miña mayonesa máis rica. Sí, claro. Por qué? Porque diste. Sí. Porque diste, ¿no? Sí, sí. Muy bien, muy bien. Porque oriental. Ay, vamos a ver cómo Begoña fai otra mayonesa también. Porque hoy vamos de mayonesa. Hoy vamos de mayonesa. Vamos de mayonesa, sí. De arroz. Hoy sí, el programa. A ver, ¿tú qué lleva? Ajo. Ajo, un vaso de aceite y un huevo. Ajo, un vaso de aceite y un huevo. Ajo, vaso de aceite y un huevo. Ahí está hirviendo. E recordamos a pregunta de concurso de Begoña. ¿Con qué acompaña Begoña o seu arroz? Con androlla. Muy bien. Pues mire, se os están chamando, Se os están chamando. Imos a Santiago. Carmen, ¿qué tal? Boa tarde. Boas tardes. ¿Cómo estás? Ben, ben. A ver, tencho que preguntar se prefires o arroz con garabanzos de Xulio, con butido, ou o arroz con androlla de Begoña Vázquez. Tanito. Pois, pues, se te digo a verdad, os dos me gustan. Bueno. Bueno, ben. Bueno. Gracias. Gracias, Carmen. Menos mal. Bueno, bueno, moi ben, moi ben, moi ben, Carmen. Supoño que tamén te gustan os cartiños, non? Entendo que sí. Tamén. Vale, pois pues, imos coa pregunta de concurso. Con que acompaña a nosa querida Begoña o seu arroz? Con androlla. Moi ben. 50 euros que van para Carmen, para Santiago de Compostela. Un aplauso. Muy bien, muy bien. Gracias. Oye, Carmen, ya sabes que puedes vir cando queiras ao programa, Me gustaría, pero no puedo. Bueno, pues de todos los xeitos te pon una televisión, siempre, importante. Vale. Habemos todos los días, muy todos bien. Los días. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Un bico grande. Chao, chao. Hasta luego, guiño. Chao. Chao, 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 chao. Bueno, pues mira, gustaba de todo, Claro, gustaba a ver, ¿por qué? Sí, sí. Hay que probar de todo. Hay que probar. Bueno, pues nos ímos falar co público da Voltas co Prato, ímos falar con Marisa, a ver que nos conta a nosa convidada de hoxe. Veña. Opa lá, veña. Home, que temazo! Este é a orquesta, Un aplausinho, un aplausinho. A ver. Marisa, uy, qué susto le vas. Me voy a casa. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Cómo estás? Hombre, ¿cómo puedo estar teniendo a ti así aquí? Espera. Hola, buenas. Hola, buenas. Vostede tamén... Eu tamén probo se me dan. Sí, tamén, claro. Mira, Marisa, creo que viñaches co tua nai. Aí atrás, no. Ai, me cago. Cinco anos. Espera, voume mover pa aquí. Ven pa cá. Hola, buenas, como se chama? Vitoria. Vitoria, cantos anos ten, se non lle importa? Bueno, 95. Mica. Atención, atención. Vitoria, 95 anos e todas as tardes vendo o A Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Sí, un aplauso para esta señora. Un aplauso para esta señora. Xa conoce a todos. Pero gracias. Ten os controlados aos cociñeiros. Sí, a ver que fan. É que me pedían a prova despois. No, para ti hai prova seguro, Hai antes prova para ti que para tua filla, Seguro. Bueno, moitísimas gracias por vir, de verdad, por traer a mamá gracias tamén. A ti. Vémonos agora, vale, imos co Forno Xulio Mato. Un aplauso para elas dúas que están con nós. Gracias. Vamos. A ver. Imos abrir o Xulio... O Xulio. O Xulio. Imos abrir o Xulio. O forno. O Xulio de Forno Mato. Veña, o Xulio.
o forno de Xulio, que recordemos que trae un arroz paseado. Vamos a ir a otro paseo. Vale, veña, paseo hasta la. Atención, es un tachán. Un tachán para este hombre. Un tachán, un tachán. Un tachán, mira. Tachán para este hombre. Mira. Ahí está, mirad qué bonito, ¿eh? Ahora aquí, donde vamos a colocar... ¡Hala, sí que se fixe una costriña! ¿Qué claro, tengo una costriña por arriba. ¡Hala! Ahora colocamos un poquillo de este. Tampoco moito, porque o embutido que ten, sí, o sí. Quental, que se sal, que queda, o sea, concéntrase más o sal. ¡Claro! Entonces, vámoslo. Esto, ¿eh? Esto con cualquier embutido, ¿eh? Muy bien, ¿eh? ¿Eh? ¡Chatán! Un aplauso para Xulio Mato, ¿eh? Mira, ¿ves? ¡Qué auténtica maravilla! ¿Cómo se ha fundido la grasa? Sí, sí, vais fundiendo. Ahora, aquí, porque encima a grasa de cada... vais derretiendo. Encima de cada... Muy bien, vais derretiendo un chisquiño de esta mayonesa que fixemos. Bueno, todo un genio, una figura, nuestro queridísimo Xulio Mato, imos con Begoña. A ver qué fai ella. A ver. A ver qué falla. Aquí, mira. Teño. Botando. Una sorpresa para ti. ¿Qué sorpresa estás por? Una sorpresa para ti, porque mira, voy a botar. Voy a napar este arrociño. ¿Qué? ¿Más qué? Napar, napar, salsear por la parte de arriba y tapar. Vale, pues no puedes decir tapar. Pero culinariamente dices napar. Pues napar. Ya aprendimos entonces, una nueva palabra en el consultorio de Begoña Vázquez. ¿Tú quieres ser divulgador gastronómico? Sí. Así es como vas. Muy bien, napar. Napar. Y ahora, cuidado. ¿Qué te pasa? A ver, ¿qué te falta? Voy a coger el meu soplete. ¡Oh! ¡Atención! ¡Atención! O soplete de Begoña. Este é o teu soplete. Este é o meu soplete. É o teu soplete de verdade. Xa controuxen antes para chamuscar a cachucha, ahora vou usar para rematar o arroz. Atención, por favor. Podemos baixar un pouquinho as luces para ver o soplete de Begoña como Deus manda. A ver. Pasa mellor aquí. Vale, Begoña, podes utilizarlo, veña. Sí, dolle. Dalle aí. ¡Hola! Este é voluntario, pero esa costriña que lle queda... Riquísima. ¡Hola! ¡Un aplauso para Begoña! ¡Qué maravilla! ¡Qué pasada! Subimos las luces. ¡Qué pasada! Ya está. ¿Viste que sin xelo? ¡Qué pasada, eh! Mola moito. Bueno, pues mire, voy a hacer contigo la pregunta de concurso de Xulio. Pues parece, ¿qué bien? A ver si así. ¿Sabrá? A ver si. Sí, oh, mira, mira, es muy fácil. ¿Con qué embutido tapa Xulio su arroz? Con garbanzos. ¿Con garbanzos? Sí, ese es arroz, ese arroz. Con salami, con salami. Con salami, con salami, con salchichón. Salchichón. Salchichón, salchichón. 664-483-419, chamado a voltas co prato. ¿Con qué tapa Xulio seu arroz e garabanzos? Salchichón. Muy bien, 50 euriños en xogo. E chegou o momento de que se levante a nosa queridísima Marisa. Un aplauso para ella, por favor. Ahí va Marisa de verano. Está. Marisa, ven, contentísima, levanto los brazos cada vez que ven. Ponte ahí, ponte ahí. Ay, Marisa. Ay, Marisa. ¿Cómo me voy a poner? Vaya dos arroces ten, ¿eh? ¿Querías embutidos cantes? Claro, pues fríos, con frío que fai. Ah, es verdad. Bueno, tampoco fai tanto. No estará muy cante esto. No, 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 no. O de Begoña, debe ir con supleto al final, o mejor. Begoña, fichaches. Veremos, veremos. Bueno, pues, Marisa, tenés un canto. Voy a empezar por los garbanzos. Vai probando. Voy a empezar por los garbanzos, di. A ver. A ver, a ver. E nos repartimos cartiños. Imos alá. Imos a Cangas. Jesusa, que tal? Boa tarde. Moi ben, boas tardes. Que tal o carnaval por aí? Estamos un pouco de carro así, un pouco de entroño. Sei que estás con neto, non? Claro que me escapa para lá, home. Ai, casi escapa, di. Casi escapa. Bueno, pois por 50 abriños, Jesusa, con que tapa Xulio o seu arroz? Vamos a ver ese. Con salchichón. Moi ben! Moi ben! ¡Ay, está bien! Muy bien, Jesusa. Un biquiño muy grande, gracias por llamar. 50 euros que van para Cangas. Gracias. Nada, a ti, hasta lo guiño. Es panetillo también. Manda esos 50 euros también por esto. Mira, a mi hijo. También. Está mirando esto, mañana se fallera en la casa, que le justo la cocina. Muy bien, muy bien. Van a ir a apuntar para que vaya ahí a pasar. Pues que vengan cuando quieran, está invitado. Un bico grande, Jesusa. Chao, chao. Gracias, gracias. Chao. Chao, chao. Chao. Bueno, Marisa de Leiro, en esta conversación, tivo tempo. Lo siento, pero chao, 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 chao. ¿Qué? Pero vamos a ver, ¿quién es el presentador de este programa, Marisa? Pero que pica. Vamos a hablar. Hasta que dije, no sé de nada. Vamos a hablar. Vamos a hablar. No, no, a ti no. Marisa de Leiro. A me matar eso. Despois de probar os dous pratos, quen gaña ou a voltas co prato do día de hoxe? Xulio Mato co seu garabanzos! Saltou a noticia! Bueno, señoras e señores, vemos mañá con máis receitas no a voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao, hasta mañá.